O Concello de Boiro promove un camiño escolar seguro aos centros de ensino. Esta mañá realizouse unha xornada promocional para dalos a coñecer. Mellorar a seguridade do alumnado que se despraza a pé aos centros de ensino de Boiro. Este é o obxectivo que persegue o Goberno Municipal e a Policía Local en colaboración co CEIP Santa Valla, o CEIP Praia Xardín e o IES Praia Barraña, coa aposta polo camiño escolar seguro, do que hoxe se fixo unha xornada promocional. O Concello de Boiro pretendemos implementar xa para o curso que ven. Estou moi contenta porque vexo que tivo moi boa acollida e é unha iniciativa maravillosa, claro, é polo que fomos vendo a través do percorrido, con moi boa acollida incluso por parte das persoas que nos saudaban desde as terrazas dos locais. Nesta xornada de promoción de Camiño Escolar Seguro participaron máis de 300 alumnos destes 3 centros, profesorado e AMPAs, para fixar tamén os puntos de encontro. Intentamos que o traxecto ao colexio e institutos sexa máis seguro para o alumnado e demais que promover a saudade de poder camiñar máis veces que durante solo ir ao gimnasio, sino utilizar o que é o día a día para mellorar a saúde. Ademais, para reducir o número de coches ás entradas dos colexios, dese xeito tamén aumentamos a seguridade e crear dinámicas de saúde non só nos nenos, tamén nas familias. Camiño Escolar Seguro comunicará o Centro Urbano de Boiro cos centros localizados nas proximidades de Praia Xardín e Barraña. Son 3 colexios os que se suman, 2 colexios e un instituto á iniciativa. A verdade é que o diseño do camiño está moi ben e, a verdade é que estamos moi contentos nunha iniciativa dos colexios xunto ca área de educación do Concello e tamén participando a Policía Local e, vamos a ver se empezamos a rodar, a andar e vamos mellorando quizás o camiño. E tamén destacou a parte saudable de acudir diariamente ao colexio ou instituto andando. Para crear hábitos saludables, para ir a, facer un poquinho, andar un poquinho rapaces e, como dicía o director do colexio Santa Valla, Gustavo Romero, tamén para reducir o tráfico nas entradas e salidas dos colexios, que eu creo que é todo un beneficio para os rapaces, para os pais e para a ciudadanía, non? Parte do alumnado coñeceu tamén este camiño que conta coas súas sinalizacións e no que hai 3 puntos de encontro. Vamos a involucrar os comerciantes, sobre todo aquí da peatonal, para que haga puntos de axuda, que un caso concreto, un rapaz necesita axuda, que haga un maior dun comercio, un comerciante que os poda axudar. Eu creo que hoxe iniciámolo e está claro que vamos a ir mellorando día a día e, a intención é que para o próximo curso escolar isto estea rodando xa ao 100%.